Chámome Ángel Martínez Tenorio, teño 30 anos e vivo en un pueblo de Pontevedra, chamase Ponte Agora. Recolleme ás 8:30 da mañá para vir ao centro. Vamos a Combarro a buscar un chico máis e logo tamén recollemos a xente no centro de Pontevedra. Cada uns turnos para facer o café, lavar a louza, servilo, etc. Presentar unha noticia que chame de atención, máis ben de xente discapacitada, algún logros ou nivel de vida como fan. A salida dos viernes sempre facemos salida. Temos varias posibilidades e vamos votando. A que máis votos teña, pois asínase. Gústame moito facer exercicio. Chego aí, olvídame de todo. Centro-me neso e nada máis é o meu alivio. O centro empezou a funcionar en xullo de 2007. É unha aposta de Cogami por respostar ás necesidades das persoas con discapacidade na comarca de Pontevedra. Desde febreiro deste ano empezamos con un centro de día para persoas con discapacidade física. Os profesionais que traballamos no centro somos persoas de distintas disciplinas. Eu son pedagoga, hai unha persoa que ven os martes, é psicóloga e logopeda, traballa unha educadora social, un profesor de informática, un cuidador, unha fisioterapeuta, unha terapeuta ocupacional, Paulo, que é o presidente da asociación e está diplomado en Xestión e Administración Pública. E un poquinho dentro do centro de día pois hai actividades diversas, desde formación básica educativa, informática, obradoiro de coiro, relaxación, habilidades sociais. Cada persoa dentro do seu grupo ten un obxectivo distinto e pode facer actividades distintas. Facemos unha valoración pois a nivel físico, a nivel cognitivo, a nivel logopédico, psicolóxico, etc. E un pouco o que se plantexa é un plan de atención individualizado para cada persoa que acude ao centro. O obxectivo do centro é fomentar a autonomía da persoa para que en algún momento, dependendo dos seus obxectivos, pois poda deixar o centro cos seus obxectivos cumpridos e totalmente integrado na sociedade. Todo o día activos participando en distintas actividades, lóxicamente axuda e melloran en distintos ámbitos. A nivel persoal me parece increíble o que facemos cada día. Realmente non te levantas e dices voy al trabajo, senón que dices, non, pois vou conseguir que Ángel consiga acordarse que ten que consultar a súa senda, que Isabel se acorde que despois da clase de María ven a clase de Pablo, ou que Jorge poida aprobar pois eso, casi todas as materias do título da ESO e se lle abran novas portas. Teño moita paciencia con nós, que admiro moito eso, porque claro, bueno, eso é o primeiro, porque a paciencia, eu adquiri moita paciencia. Aquí aprendi moito con todos e con... aprendemos uns dos outros. O momento mellor é chegar aquí e ver con todos, estar con todos e ter con quen facer, falar e non ter o momento para estar ti solo e romper a cabeza. Non basta todavía con os pais. Penso, eu teño que ter a miña vida. Ese é o meu último logro máis grande que quería facer. Máis independente, desde que estou aquí, sí. Eu recordo a primeira vez que iba con os pais á playa, e mi madriña afogaba eu, afogaba os demais. Amarraba eles e mi madriña. Pero bueno, ahora, pois, máis ou menos vou defendendo un pouco. E alegro-me moito, porque logrei algo que miraba de lexos, decía. Pero ahora
todo contento.